Si te apetece algo boa hora de tapear, non dúbides. Mar e Bellota ofrece sempre os mellores pinchos e racións. A maior variedade de embutidos da terra, ibéricos, queixos e, como non, regados cunha ampla selección dos mellores viños. Conservas, licores e todos os produtos selectos da zona. Para mercar o mellor ou gozar de momentos suculentos, non o dúbides. Mar e Bellota. Os socialistas chantadinos emitiron hoxe un comunicado no que censuran a utilización do auditorio de Chantada para a celebración do concerto das letras galegas que se celebrará mañá. Critican que o alcalde de Chantada, Manuel Varela, aproveite estas datas para utilizar esta infraestructura, din que mete a zoca ata o fondo, ou abrir a actividade unhas instalacións que aínda non foron inauguradas. Engaden, por outra parte, que entende un interese dos grupos musicais e da coral en aproveitar estas instalacións e recalcan o apoio a estas formacións culturais. Con isto, na mesma nota de prensa, os socialistas apuntan en clave de programa electoral e pola celebración desta efeméride que se comprometen a promover o uso da lingua galega dende a nova corporación. Ao mesmo tempo, felicitan a todas as agrupacións musicais que mañá participarán no gran concerto das letras galegas ás 6 da tarde e confirman a súa asistencia ao acto xa que foron convidados pola coral polifónica.